Declárase aberta a sesión. O secretario xeral da Universidade procederá á lectura do acordo do claustro universitario polo que se otorga o título de doutor honoris causa pola Universidade da Coruña. Secretario xeral. Conforme o regulamento de símbolos, honras e protocolo, a Universidade da Coruña poderá nomear honoris causa aquelas persoas físicas que destaquen no eido de investigación ou da docencia, no cultivo das artes e das letras ou ben naquelas actividades que tivesen unha repercusión notoria e importante desde o punto de vista universitario no terreo científico, artístico, cultural, tecnolóxico e social de Galicia e do mundo en xeral en relación con Galiza. O Consello de Departamento de Psicoloxía da nosa Universidade, na súa sesión de 15 de xullo de 2014, acordou aprobar co informe favorable da Xunta de Facultade de Ciencias de Educación, de data 14 de xullo de 2015, a proposta de concesión do grao de doutor honoris causa a don David Ucel. Don David Ucel, de formación psicólogo e xeógrafo, é catedrático de Psicoloxía pola Universidade de Surrey, no Reino Unido, onde lidera un grupo de investigación en psicoloxía ambiental. As súas principais contribucións céntranse na investigación psicosocial sobre o cambio climático e o desenvolvemento sustentable, así como outros aspectos da psicoloxía e educación ambiental, análise do patrimonio cultural, a reconstrucción das identidades e a memoria histórica en países devastados pola guerra e outros conflictos, a historia da psicoloxía aplicada ao medio ambiente, o risco e o medio ambiente e máis educación ambiental para esta sustentabilidade. Ademais de todas estas contribucións, o profesor David Ucel, desde o seu primeiro contacto coa Universidade da Coruña no ano 1993, mantén unha estreita vinculación con Galiza e, en especial, coa nosa universidade, colaborando cos investigadores dese departamento, promovendo o intercambio de investigadores e de coñecemento e impartindo docencia en programas de doutoramento e apoiando o liderazgo da UDC en consorcios internacionais de investigación. Por todo isto, a Mesa do Claustro da Universidade da Coruña, reunida na súa sesión do 6 de maio de 2019, e por proposta do señor reitor en representación da comunidade universitaria, acordou nomear o profesor doutor David Ucel, doutor honoris causa pola Universidade da Coruña, do cal eu como secretario xeral dou fe. O secretario xeral dirixirase e irá buscar e acompañar ata aquí a presencia de todos ao candidato ao grado de doutor honoris causa de don David Laures Ucel.
Ben, o secretario xeral dirixirase a ir a buscar e acompañar ata aquí a presencia de todos ao candidato ao grado de doutor honoris causa, don Enrique Ors Berenguer. Quizá porque mi niñez sigue jugando en tu playa y escondido tras las cañas duerme mi primer amor. Llevo tu luz y tu olor por donde quiera que vaya y amontonado en tu arena guardo amor, juegos y penas. Yo que en la piel tengo el sabor amargo del llanto eterno, que han vertido en ti 100 pueblos de Algeciras a Estambul para que pintes de azul sus largas noches de invierno. A fuerza de desventuras, tu alma es profunda y oscura. A tus atardeceres rojos se acostumbraron mis ojos como el recodo al camino. Soy cantor, soy embustero, me gusta el juego y el vino, tengo alma de marinero. ¿Qué le voy a hacer si yo nací en el Mediterráneo? Nací en el Mediterráneo, nací en el Mediterráneo. A ver, o padriño se aproximará acompañado do secretario xeral. No. Todavía no. Reitor magnífico, rógovos que me escoitedes. Solicito unha honra, o título de doutor por esta universidade para don David Lawrence Uzel. O permiso para expoñer os seus méritos. Concedido. President of the University of A Coruña. Reitor da Universidade da Coruña, reitor da Universidade de Santiago de Compostela, reitor da Universidade de Vigo, presidente do Comité Social da Universidade da Coruña, membros do Goberno da Universidade para Relacións Internacionais, estudiantes, membros do campus de Ferrol, membros do claustro, autoridades, querido público, bos días a todo o mundo. O claustro da Universidade da Coruña acordou por unanimidade conceder ao profesor David Uzel da Universidade de Surrey o título de doutor honoris causa polas súas contribucións científicas no campo da psicoloxía medioambiental e as súas aplicacións ás ciencias aplicadas. Tamén polo seu traballo seminal en novos campos de investigación e o impacto do seu labor a nivel global. Por iso, hoxe, damos a benvida ao profesor David Uzel a esta sesión de investidura. Pola miña parte, teño o honor de poder contar aquí o máis importante da súa carreira, que dura xa 5 décadas. Contarei as súas distincións académicas, contribucións á ciencia e a súa conexión con Galicia e, sobre todo, coa Universidade da Coruña. Co seu permiso, profesor Uzel, continuarei agora esta laudatio na lingua do antigo Reino de Galicia. David Uzel, psicólogo e xeógrafo de formación básica e catedrático de Psicoloxía na Universidade de Surrey, no Reino Unido, onde lidera un grupo de investigación en psicoloxía ambiental. Ata moi recentemente, foi profesor visitante da Universidade de Umea, na Suecia, e foi tamén profesor visitante das universidades de Nanterre,
Queensland, en Australia, ou Strathclyde, en Escocia. Presidiu a International Association for People and Environment Studies, que é a principal sociedade científica de investigadores do ámbito do ambiente e o comportamento humano, así como que foi representante da British Psychological Society na European Federation of Associations of Psychology. Foi tamén presidente da Society for the Interpretation of Britain's Heritage, a principal entidade de investigadores e profesionais no ámbito da investigación do patrimonio. As súas principais contribucións céntranse na investigación social sobre o cambio climático e o desenvolvemento sustentable. Non obstante, outros aspectos da psicoloxía e da educación ambiental acapararon igualmente o seu interese, caso da análise do patrimonio cultural, a reconstrución das identidades, a memoria histórica en países devastados pola guerra, a historia da psicoloxía aplicada ao medio ambiente, o risco e máis a educación ambiental para a sustentabilidade. David Astle foi un pioneiro na realización de investigación empírica no ámbito da relación entre as persoas e o medio ambiente. Traballou tanto en contornos urbanos como rurais, en ambientes domésticos ou de ocio, en temas de saúde, de cambio ou de comprensión do medio ambiente. Hai na súa obra un número chave de temas teóricos que se levan executando a través da súa investigación. Se tivésemos que resumila, diríamos que foi sempre, en primeiro lugar, interdisciplinar. É dicir, ademais do seu traballo habitual cos colegas da psicoloxía, traballou con arquitectos, urbanistas, educadores, sociólogos, matemáticos, enseñeiros, arqueólogos, así como con sociólogos e economistas. En segundo lugar, tamén é unha investigación internacional, xa que a meirande parte dos seus proxectos foron levados a cabo xunto cos seus colegas de Estados Unidos, de Australia, Francia, Italia, Portugal, España, Sudáfrica, Suecia, Países Baixos, India ou Brasil. E, por último, é aplicada e orientada á política, pois levou a cabo unha serie de estudos para os Consellos Nacionais de Investigación en distintos países europeos. Unha gran parte da súa investigación foi financiada pola Unión Europea e polos gobernos nacionais e locais do Reino Unido, aínda que contou tamén cun apoio económico da industria e das organizacións sociais, tanto nacionais como internacionais. A súa investigación inicial desenvolveuse na área da participación, en particular a participación pública no proceso de planificación urbanística. Esta investigación centrouse nos métodos e mecanismos de participación ou en como se pode involucrar máis ao público nas decisións que afectan as súas vidas e que afectan ao medio ambiente. Cales son as limitacións e as oportunidades para promovela, cales son os factores que favorecen ou restrinxen nos contextos urbanos para o desenvolvemento do individuo e para o desenvolvemento das comunidades, preguntas que veñen orientando e informando a súa investigación ata a actualidade nunha serie de proxectos en diferentes campos de investigación. Os desenvolvementos neste campo levárono á invitación da American Psychological Association e de outras 8 asociacións de psicoloxía internacionais a falar para a Organización de Nacións Unidas, a ONU, sobre as respostas psicolóxicas fronte ao cambio climático. Un segundo núcleo de contribucións teóricas céntrase na conciencia das actitudes e comportamentos relacionados con situacións de risco e na vida en condicións de incerteza. As áreas investigadas abarcaron a delincuencia en zonas urbanas, a configuración do transporte, a percepción de risco e a seguridade nos espacios públicos. Esta preocupación polo risco e a seguridade materializouse na súa investigación en ámbitos relacionados con a produción de enerxía nuclear, a eliminación de residuos nucleares e químicos ou a seguridade infantil nos espacios de xogo. Un terceiro núcleo examinou o papel da identidade social e de lugar en relación ao fomento da acción ambiental. Por exemplo, o seu traballo sobre o papel da identidade nos lugares de traballo constituíu a segunda publicación máis citada na revista Journal of Environmental Psychology neste campo, despois do propio creador do concepto. En relación coa investigación museística e de espacios de patrimonio cultural, destacou unha investigación que analizou a efectividade da aprendizaxe en exposicións e outros medios de interpretación en museos e outros espacios históricos. Involucrouse especificamente na planificación e deseño das instalacións cunha énfase na memoria histórica e na identidade. Dous exemplos notables foron, en primeiro lugar, o seu traballo como asesor internacional do consorcio CRIC no proxecto europeo sobre patrimonio cultural e reconstrucción de identidades en conflicto,
En segundo lugar, o proxecto desenvolvido con Jan Packer e Roy Ballantyne da Universidade de Queensland, en Australia, patrocinado polo Consello de Investigación Australiano, sobre a exploración do papel do Museo Anzac e as experiencias interpretativas no desenvolvemento do sentido da identidade nacional dos visitantes. Así mesmo, he de destacar o seu traballo sobre interpretación en quente, que recoñece a importancia da dimensión emocional nas presentacións en museos e lugares do patrimonio, que foi integrado en moitas políticas de presentación en museos de todo o mundo. En relación co cambio climático, ao longo dos últimos 20 anos, a súa investigación centrouse máis en cuestións relacionadas coa mitigación e adaptación ao cambio climático, enfocándose cara a distintos aspectos relacionados co impacto do clima e co desenvolvemento sustentable. Foi membro do Consello Asesor Internacional do Consorcio Glamours sobre estilos de vida sustentables e economía verde, que foi coordinado desde o noso grupo de investigación nesta universidade. En particular, a súa investigación destaca por 3 aspectos. En primeiro lugar, pola utilización de enfoques ecosociais, en relación con os modelos de cambio nas actitudes sociais, co comportamento e coas prácticas ambientais. En segundo lugar, pola análise do impacto das demandas de cambio de consumo sustentable e prácticas de produción sobre a identidade social. Finalmente, polo estudio dos movementos obreiros internacionais na división norte-sur e o seu impacto sobre a política ambiental destes movementos. Foi o primeiro psicólogo no Reino Unido que promoveu a discusión sobre a contribución da psicoloxía a este campo do clima, desafiando a asunción dos economistas que daquela impulsaban a política do goberno británico. En temas cuantitativos, o profesor David Hassel levou a cabo 74 proxectos de investigación financiados, dos que foi investigador ou coinvestigador principal en 67, que deron lugar a máis de 100 publicacións en revistas internacionais indexadas, algunhas delas premiadas. Nos últimos 10 anos, esta investigación centrouse en estrategias de cambio de comportamento, especialmente no ámbito dos residuos, o transporte e a enerxía, así como no ámbito das actitudes e as prácticas en relación co cambio climático. A énfase da súa investigación pasou de cambiar o comportamento dos consumidores a analizar as limitacións sociais e psicolóxicas para emprender cambios nos procesos de produción que se requiren para afrontar os desafíos nacionais e internacionais en relación coa emisión de CO2. O profesor Ucel foi convidado hai pouco máis dun ano como experto polo Parlamento Español para informar a Comisión de Transición Ecolóxica sobre a investigación máis actual de cara á aprobación en España da Lei de Cambio Climático e Transición Enerxética. En relación coas organizacións sociais, en materia de cambio climático, dirixiu un programa de investigación no que se analizaron as políticas e prácticas das organizacións sindicais nacionais e internacionais en materia de mitigación e adaptación ao cambio climático. As oportunidades e as limitacións da industria pesada en relación coas emisións de CO2 por parte das plantillas, tanto a través do proceso de produción como das prácticas laborais e os estilos de vida dos traballadores. O papel dos individuos como axentes de cambio dentro das organizacións foi outro elemento que caracterizou esta parte. No ámbito xa da educación ambiental, cuestionou os enfoques tradicionais dominantes que asumen que a experiencia e a transmisión de coñecemento é suficiente para facer que as persoas cheguen a ser ambientalmente competentes. Reformulou os modelos top-down de socialización baseada no papel dos expertos, amplamente estendidos, cuestionando os valores que subsacen tras a educación ambiental cara a un apoio máis orientado a modelos de construción de significados máis que de adopción de significados sobre o medio ambiente. O coñecemento é socialmente construído e, por tanto, os programas de educación ambiental teñen que recoñecer e construírse sobre esta tese, máis que sobre niveis de conciencia ambiental para mudar as actitudes. Segundo Ucel, a educación ambiental ten que situarse nun contexto máis amplio de adquisición de competencias para a acción, no que ser competente é máis que ter conciencia de ou ter unha actitude cara aos problemas ambientais. Tal asunción require un modelo positivo e cooperativo de adopción de decisións, unha integración de prácticas democráticas relacionadas e unha integración e un entendemento dos procesos de participación colectiva. Xa que a escola, como calquera outra institución ou grupo social, é parte do ambiente, ten que cambiar tamén. A escola ten que abrirse ás familias e á comunidade local para ser vista como un asente activo na creación do cambio máis que un transmisor pasivo de información ou de valores.
O traballo de UCEL no ámbito da educación estivo centrado en gran medida nos contornos de aprendizaxe informal, recoñecendo os efectos da educación que a miúdo non son directos, senón que están mediados polas relacións sociais. Desde un punto de vista teórico, a forma piagetiana de aprendizaxe, que implica asimilación cognitiva e acomodación, ten que ir da man da dimensión social, de tal xeito que os conflictos sociocognitivos se convirten tanto en condutores intra como interpersoais para a aprendizaxe. UCEL foi a primeira persoa en recoñecer e aplicar estas ideas en contornos informais de aprendizaxe. A súa investigación, relacionada con enfoques participativos de cambio social, induciu a investigar a sabedoría da multitude ou como a xente normal ou as organizacións da sociedade civil poden proporcionar solucións aos problemas que afronta a sociedade. Este enfoque, baseado en que os expertos poden aprender do público e da cidadanía, está sendo ampliamente desenvolvido en múltiples contextos de mudanza de modelos de gobernanza e de participación pola súa utilidade nos procesos de adopción de decisións. En relación coa formación internacional de investigadores, o profesor David Hassel, desde a dirección do Máster de Psicoloxía Ambiental da Universidade de Surrey, único en Europa, e do programa de doutoramento en Psicoloxía Aplicada, formou xeracións de estudiantes, entre eles os nosos, procedentes de máis de 40 países do mundo, un dos campos científicos que os integran a perspectiva humana na abordaxe dos problemas ambientais. Impartiu seminarios e conferencias en Estados Unidos, Canadá, América Latina, Europa, Asia, Australia e África, creando vínculos con centros de investigación nos 5 continentes e acrecentando a consolidación das 12 redes de investigación que hoxe conforman a Sociedade Internacional que el presidiu, IAPS. O profesor UCEL visitou a Universidade da Coruña por primeira vez en 1993 para impartir unha conferencia no marco dun ciclo de psicoloxía que organizou o noso departamento. Os nenos como catalizadores do cambio ambiental global, investigación xa naquel momento financiada pola Unión Europea. Desde aquela, veu colaborando con investigadores da UDC en investigación nacional e transnacional e convertiuse nun asiduo visitante desta casa. Participou como profesor do programa de doutoramento da Universidade da Coruña sobre promoción da saúde, dirixindo teses de doutoramento e asesorando a estudiantes e investigadores, algúns dos cales foron acollidos no seu departamento da Universidade de Surrey en distintas estadías de investigación. Tras o afundimento do petroleiro Prestige, no período 2002-2005, colaborou coa investigación sobre o desastre, coordinada desde o noso grupo de investigación, e integrouse no dispositivo de resposta á traxedia constituído na Reitoría da Universidade da Coruña. Na primeira marea negra, xerada tras se afundir a embarcación, desplazouse xunto cos investigadores do noso departamento e máis con investigadores invitados de outras universidades, que algúns deles se atopan aquí, a denominada Zona Cero, a Muxía. Alí establecemos contacto directo cos dispositivos de crise, aínda sen organizar, formados urxentemente na confraría desta localidade e analizamos a pé de praia os problemas provocados, deseñando liñas de actuación xa desde o primeiro momento. As súas contribucións foron recollidas en distintos textos promovidos tanto desde o noso laboratorio como por editoriales prestixiosas como Ógrefe. No período de 2006 e 2007 colaborou igualmente con o noso grupo de investigación na Comisión de Comunicación Social creada para analizar o impacto social dos incendios de 2006 en Galicia. Tal comisión fora constituída no marco dos traballos promovidos polo Consello da Cultura Galega para dar resposta á necesidade de discutir e reflexionar, baixo a coordinación do profesor Díaz Fierros da Universidade de Santiago, en relación coa vaga de incendios do verán de 2006 que arrasou máis de 70.000 hectáreas en Galicia. O profesor UCEL, que xa viña de supervisar diferentes investigacións sobre incendios forestais no Algarve, en Portugal, asesorou ao noso grupo en materia de protocolos de avaliación do impacto dos incendios, así como noutros aspectos teóricos e metodolóxicos relacionados coa avaliación de risco. En definitiva, o currículum do profesor David Hassel, do que se expuso aquí esta breve recensión, permite observar unha traxectoria ben recoñecida internacionalmente. Este percorrido permitiu non só afondar na investigación para dar resposta a preguntas fundamentais relacionadas con problemas moi actuais, como que hoxe move a xuventude de todo o mundo arredor da mudanza climática, senón que constitúe, ademais, unha traxectoria que tendeu pontes entre a investigación aplicada e a política activa. Todo isto favoreceu, en algúns casos, a implementación de cambios normativos a nivel institucional e noutros contribuiu a situar a Galicia en xeral e a Universidade da Coruña en particular como unha parte dese traballo cooperativo.
Este estilo de traballo favoreceu tamén formar parte activa na provisión de respostas aos distintos desafíos europeos de investigación e innovación do Programa Marco da Unión Europea durante os últimos anos. For this reason, the University of A Coruña... Por esta razón, a Universidade da Coruña escolleu para dar esta grande honra e distinción a unha persoa recoñecida e respectada en todo o mundo pola seu desinterese, a súa xenerosidade e o seu compromiso coa mellora da cultura e a vida humana neste planeta. Hoxe expresamos un gran sentimento de gratitude tremendamente profundo ao profesor David Ussel por a súa amizade e pola súa colaboración con esta universidade e a súa contribución ao desenvolvemento da psicoloxía ambiental en Galicia. Tamén expresamos a nosa enorme admiración polo traballo e a vocación de colaboración científica pola que hoxe he convidado aquí a recibir o título de doutor honoris causa da Universidade da Coruña. En nome do claustro da Universidade da Coruña, ofrézolle, profesor David Ussel, a nosa enorme felicitación e as nosas máis sinceras grazas. Prego-vos, reitor magnífico, que polos méritos expostos lles é outorgado o grado de doutor honoris causa en psicoloxía a don David Lawrence Ussel. Así pois, usando a autoridade que me confire as leis do reino, otorgámosvos o grado de doutor honoris causa en Psicoloxía pola Facultade de Ciencias da Educación da Universidade da Coruña e deixo nas mans do voso padriño o encargo de vos investir cos distintivos doutorais. Agora, recibide os distintivos da dignidade que vos foi concedida e reflexionade no seu significado de acordo coa tradición. Que este nobre barrete sexa para vós como a coroa de loureiro que cinguía a cabeza dos vencedores ao remate dos certames. Entregamos-vos o libro do noso saber que compre cultivar e tamén protexer e propagar ao longo da vida. E lembramos-vos que tendes o dereito de ensinar e explicar dende a cátedra desta universidade. Recibide as luvas brancas como símbolo de fortaleza e signo da vosa dignidade. Rector Magnifico, solicito o venia para pronunciar o meu discurso do ingreso no claustro. Concedido.
Pouco podía eu imaginar, cando por primeira vez vin a Coruña en 1993, que ia estar aquí 26 anos máis tarde con este privilexio de recibir o título de doutor honoris causa. Gustaríame comezar, pois, agradecéndolle ao profesor Ricardo García Mira e a xente do seu grupo de investigación, ao Departamento de Psicoloxía, a Facultade de Ciencias da Educación e, por suposto, o reitor e o claustro da Universidade da Coruña. Gustaríame agradecerlles que me concedan esta honra. No pouco tempo do que dispoño, gustaríame facer unha pequena reflexión sobre a miña viaxe a través da investigación nos últimos 25 anos que me levou a reconsiderar a forma en que os psicólogos teñen que facerlle fronte á crise climática. Tamén quixera falar sobre como a miña relación con esta universidade foi un factor importante neste desenvolvemento. A miña viaxe levoume a pasar dun enfoque moito máis ortodoxo a outro máis crítico dende o punto de vista psicolóxico. Intento aquí presentar e facer reflexión sobre a investigación política e práctica porque creo que temos que cambiar as condicións que alimentan e limitan a acción medioambiental en oposición a simplemente intentar cambiar os comportamentos. Isto implica unha abordaxe colectiva para que teñan o efecto significativo que se necesita. E temos, ademais, que pasar simplemente de pensar no consumo a pensar na produción. Os nosos fillos e fillas están cansos de escoitar dicir aos políticos, investigadores e aos medioambientalistas dicirnos que neses tonos tan alarmantes que os adultos necesitamos que os nenos se interesen e preocupen polo medio ambiente porque son os que van dirixir a Terra mañá. Greta Thunberg é o resultado desta canseira e a súa voz e mensaxe é clara. Escoitade o que a ciencia nos di, estades destrozando o planeta e tedes a responsabilidade de mellorar iso. Parece que no último ano Greta Thunberg tivo máis impacto que todos os grupos medioambientais e científicos durante os últimos 40 anos á hora de comunicar a seriedade deste problema. O impacto dos rapaces e das súas folgas nas escolas foi global. A mediados dos anos 90, eu dirixí un proxecto financiado pola Unión Europea con grupos de investigación de Dinamarca, Francia, Portugal e o Reino Unido, no que se investigaba se os nenos, xunto coas escolas, podían ser o catalizador do cambio ambiental tanto nos seus fogares como na comunidade. A idea tras este traballo de investigación era sinxela. Se os nenos podían recibir educación ambiental na casa e logo podían difundir ese coñecemento na casa, na comunidade, esta sería unha forma eficaz de influenciar os seus pais para que se cambiasen as súas comportamentos medioambientais. É dicir, a idea era probarse ese poder de molestar, a idea de que os nenos podían actuar como axentes de cambio, molestando aos seus pais e pedíndolles cousas como deixade de fumar, facedevos vegetariáns, etc. A nosa investigación demostrou que no fogar, no entanto, os rapaces e rapazas normalmente non son efectivos á hora de cambiar as actitudes dos seus pais e nais e os seus comportamentos con respecto ao medio ambiente. Os resultados da nosa investigación identificaron algunhas das barreiras máis importantes en termos de por que os nenos non poden cambiar tanto entre as cousas. Concluímos que hai poucos casos en que hai esta influencia interxeracional. Limítase ás familias en que os pais e nais teñen xa un coñecemento previo e unha preocupación sobre problemas ambientais. Tamén fogares no que os pais e os nenos están dispostos a falar uns cos outros sobre o entorno e o medio ambiente. Fogares en que o medio ambiente se ve como un tema de conversa habitual e apropiado. As preocupacións sobre o ambiente dos nenos aí valorábanse, resultaban que eles eran os expertos. Os pais, entón, sí que podían adoptar o papel de alumno e deixar lugar a situación de experto do neno. O grau hasta o que se poden presentar estes métodos de aprendizaxe e comportamento podía alentar a que os nenos compartisen a súa aprendizaxe.
Esta investigación levouse a cabo hai 25 anos. A maneira en que hoxe os nenos e adolescentes influen nas políticas climáticas parece ir moito máis aló do que esperábamos naquela investigación. A pregunta é se a situación realmente cambiou. Teñen máis influencia hoxe en día os nosos fillos e fillas na casa do que tiñan antes ou teñen máis influencia fora do fogar? Esta é unha pregunta empírica que aínda non tratamos. O que si vemos hoxe en día é que as accións da xente nova son en parte unha consecuencia das condicións que mudaron. A crise climática hoxe en día é recoñecida pola xente nova como unha realidade e queren que se faga algo sobre isto. O mañá non é aceptable. Distintos gobernos sucesivos, a sociedade civil, tenden a tratar a crise climática como un problema que orixinan os individuos, porque non teñen coñecemento, porque teñen actitudes antiambientais ou porque consumen de maneira excesiva ou non apropiada. Pero, independentemente das actitudes e prácticas dos individuos, son as condicións nas que viven eses individuos as que normalmente regulan o que poden e non poden facer. E son estas condicións as que temos que abordar. Moitas destas prácticas, de alguna maneira, están imbuídas nas infraestructuras das nosas vidas e como a miúdo somos prisioneiros das condicións nas que vivimos. Por exemplo, dinnos que non debemos conducir distancias curtas para facer a compra, pero se os que planifican o urbanismo aproban o desenvolvemento dunha cidade na que hai centros comerciais, mega supermercados que fan que a xente vai a facer as súas compras 2-3 veces a semana e que ademais exixe que leven os seus coches porque non poden levar esa compra no transporte público cando hai. Isto inmediatamente supón un reto a esas políticas progresivas ambientais para reducir as emisións de carbono e o consumo de enerxía e ter unha vida máis activa e sana. Os fabricantes non só crean produtos, tamén buscan construir as súas identidades cos produtos que nos desexamos e compramos. Por exemplo, a decisión de comprar un 4x4 normalmente está moi limitada polo cuestións como o estatus, a imaxe e a identidade que este tipo de vehículos lle dan ao condutor. O papel, ademais, en compensar pola súa falta de satisfacción noutros eidos da súa vida. Baséanse máis niso que na súa capacidade ou a capacidade do vehículo para responder ás súas necesidades. O fogar é un entorno moi importante para as prácticas ambientais sustentables e para aprendelas. Por iso pensamos que os nenos e nenas podían ser unha parte importante neste proceso, pero como descubrimos, as condicións no fogar son un factor crucial. Isto é evidente se analizamos un concepto que chamamos derramamento, un concepto moi en moda nas investigacións sobre o cambio de comportamento hoxe en día, non só no noso campo, en moitos outros. Esta teoría, este concepto do derramamento, suxire que hai prácticas sustentables que se aprenden nun entorno e que se poden como derramar ou transmitir a outros, o fogar, por exemplo. Pero como psicólogo ambiental, eu diría que o lugar de traballo e o fogar son espazos creados de maneira diferente desde o punto de vista social e, polo tanto, están suxeitos a distintas lóxicas. As lóxicas poden interpretarse como o lugar e como as reglas específicas dunha institución e os regulamentos, a legislación que goberna os nosos obxectivos e intencións. Por exemplo, a lóxica do beneficio e a lóxica da eficiencia son lóxicas esenciais das grandes multinacionais e empresas, mentres que a lóxica do coidado é esencial no fogar. Non esperamos que as nosas relacións sociais na casa sexan eficientes. Cando a xente pasa de un lugar, dun espazo, cun grupo, cunha serie de lóxicas a outra, entón falamos dese cruzamento de fronteiras. A miña longa colaboración co profesor García Mira permitiume tamén abordar determinadas investigacións nesta idea do cruzamento de fronteiras como parte, en certo modo, do proxecto financiado pola Unión Europea que eu dirixí, Low Cow.
encontramos que hai prácticas que se aprenden no lugar de traballo que se levan á casa e que así os membros da familia poden fortalecer o seu control sobre as fronteiras. É dicir, os membros da familia poden resistir ou sentirse beneficiados por prácticas sustentables porque poden experimentar ás veces que estas prácticas son unha intrusión das lóxicas corporativas no lugar que el valoran e controlan o seu fogar. Isto, por certo, sale de parte da investigación que realizamos relacionándonos neste tema. É parte, por exemplo, dun caso que analizamos onde unha persoa chega a casa e non quere que se interfira realmente coas prácticas que trae do seu traballo e que intenta expandir o fogar. Isto sucede tamén cando un traballador suxire maneiras en que a súa fábrica ou a súa empresa pode actuar de forma máis sustentable porque as exporta da súa casa. Este tipo de valores, os directivos posiblemente o vexan como demasiado proambiental. E moitas destas suxestións traídas a estas organizacións poden sentir resistencia a nivel dos cargos intermedios, porque estes cargos poden darlle unha maior prioridade ao que eles consideran a lógica esencial dunha empresa, como conseguir beneficios ou ser eficientes. Así, o que pode parecer unha acción sinxela, a transferencia de prácticas ambientais útiles dun entorno a outro, pode ter que enfrontarse a resistencias polas condicións destes distintos espazos. Ademais das condicións que influen e gobernan os nosos estilos de vida, a lingua que utilizamos enmarca a maneira en que pensamos sobre as posibilidades para a acción. O quecemento global, o cambio ambiental global, alimenta a que a xente se senta sin poder, porque como poden influir nestes procesos globais? E, ademais, onde está o global, precisamente? No Ártico, no Antártico, onde os glaciers se están desxeando, ou está moi lonxe, en Asia, en África, onde suceden esas inundacións e secas que afectan a esa xente tan vulnerable. Poderíamos decir que todos estamos globalizados a día de hoxe porque calquera lugar é local e global. Se isto é así, parece que non ten sentido establecer unha diferencia entre o local e relativamente seguro e ese entorno global tan amenazado. E, de feito, unha acción na Coruña ou Guildford non é simplemente unha acción local. Ten esta linguaxe algún efecto na maneira en que a xente percibe o serio que é a crise climática e como lles afecta? Eu participei en varios estudios de colaboración internacionais en Australia, Irlanda, Eslovaquia, Suecia, o Reino Unido, no que participaban membros do público xeral, grupos ambientais, estudiantes universitarios, incluindo tamén algúns que estudian ciencias ambientais, nenos e nenas tamén, e preguntábaselles sobre o serio que lles parecía e como percibían o seu sentido da responsabilidade con respecto a 7 problemas ambientais, entre eles a contaminación atmosférica e o quecemento global, en termos do seu impacto a nivel local, nacional, continental e global. Sen excepción, en todos estes estudos, a xente consideraba que os problemas ambientais eran máis serios a nivel global que nos niveis espaciais máis baixos, máis locais. Os resultados foron os mesmos en todos os grupos e países. Esta investigación levouse a cabo noutros 17 países, por certo, por parte de outros investigadores cos mesmos resultados. Outra das cousas que buscábamos era identificar un umbral espacial de responsabilidade institucional ou persoal polo ambiente. Encontramos que a responsabilidade ten unha relación proporcionalmente inversa á distancia. Aínda que a xente se sente responsable polo ambiente a nivel local, este é precisamente o nivel no que perciben que os problemas son mínimos. Este nivel local ou global, este nivel da área a que eles perciben como onde hai máis problemas ambientais, este é o nivel no que creen que son menos responsables, no que teñen menos poder para influir ou actuar. E aí é onde está o papel que os gobernos e axencias internacionais teñen que xogar. Ademais desta dislocación espacial, creemos que hai unha tamén temporal. Os estudantes, tanto no Reino Unido como en Suecia, pensan que a crise climática vai empeorar en 20 anos.
pero pensan tamén que vai ser moito peor a nivel global. Estes resultados suxeren que a xente que participou nos estudos non só é consciente de que había un vínculo entre o que consideraban problemas ambientais e prácticas locais e estilos de vida. Thunberg, a rebelión pola extinción, o que fan os medios de comunicación, como cubren desastres como os lumes en California, a experiencia persoal de inundacións, por exemplo, parece que fan aparente hoxe en día ante as persoas que está en xogo a saúde do planeta. A xente parece aceptar máis que o clima está cambiando, pero podemos cuestionarnos se realmente están establecendo ese vínculo entre o local e o global. Con estes datos está claro que centrarnos continuamente en cambiar o comportamento humano a través de estrategias de cambio dos comportamentos individuais pode ser necesario, pero non é suficiente para realmente tener un impacto sobre a reducción de emisións de carbonos, o consumo de recursos, degradación ambiental, cambio climático, etc. Si realmente nos tomamos en serio a prevención da crise climática para que esta non sexa unha catástrofe, temos que abordar cambios transformacionais e estruturais. Para isto, temos que poñer o énfase en garantir que as nosas investigacións políticas e accións pasen dun enfoque individualista a un colectivo. A crise climática é un problema colectivo e só se vai solucionar de maneira colectiva. Isto é difícil cando os consumidores non están organizados de forma colectiva e, polo tanto, non están en posición de poder realmente exercer presión nos procesos de produción, máis que como individuos a través do mercado. Ademais, a investigación, as políticas e as accións deberían moverse augas arriba e pasar do consumo á produción. Non deberíamos centrarnos só en que consumimos, senón en por que consumimos na forma en que o facemos. Para min, combinar estes dous últimos criterios foi moi importante para pensar nunha estrategia máis efectiva de cambio. Creo que debemos centrarnos nos espazos en que a xente se xunta, traballa de forma colectiva e participa na produción. Aí podemos establecer o vínculo entre o seu traballo e a súa vida diaria nunha comunidade máis ampla como cidadáns. Este é o lugar de traballo e creo que isto se pode facer a través do traballo organizado, é dicir, os sindicatos. Nos últimos 10 anos, eu e o meu colega, o profesor Nora Retzel, da Universidade de Umea, en Suecia, vimos traballando con sindicatos en Reino Unido, España, Suecia, Brasil, India e Sudáfrica, ademais de co movimento sindical internacional, por exemplo, federacións de sindicatos internacionais, a Organización Internacional do Traballo. Vimos traballando con todos eles, como digo, para intentar entender de que maneira os sindicatos e organizacións sindicais poden axudar a crear estrategias e accións para mitigar o cambio climático. Esta nova área de traballo denominámola estudios do traballo ambiental. Por que é importante isto? Pois, en primeiro lugar, porque os sindicatos e traballadores están moi enraizados na vida comunitaria e teñen un coñecemento desde dentro desas condicións sociais baseadas no lugar de traballo e como determinan o seu traballo. Os sindicatos están potencialmente en posición de converterse en asociacións de base, baseadas na cidadanía, con forza para influir nas accións que poden protexer a natureza e o clima. En segundo lugar, os sindicatos e traballadores a nivel mundial, de alguna maneira, están nun espazo común, global, sobre todo ao estar empregados en corporativas e grandes multinacionais, a diferencia dos consumidores, que poucas veces poden comunicarse e actuar colectiva e internacionalmente, eles sí poden crear vínculos con outros traballadores noutros países. Por exemplo, a Confederación de Sindicatos Internacionais representa 207 millóns de membros en 163 países. Estímase, calcúlase que as multinacionais representan un 4% dos empregos totais en países desenvolvidos e o 12% de todos os empregados en países en vías de desenvolvemento. Controlan máis do 50% do comercio internacional.
En terceiro lugar, os traballadores teñen un doble impacto porque ocupan un papel dual, tanto de produtor como de consumidor. Os traballadores e asalariados que traballan en industrias que emiten grandes doses de carbono, cemento, cerámicas, ferro, aceiro, enerxía, todos eles poden ver como o seu traballo contamina o entorno local, aquel no que viven as súas familias. Os traballadores tamén van a ver o impacto das medidas regulatorias, legislativas que se están adoptando para facerlle fronte á crise climática. Para moita xente, por exemplo, as súas identidades están moi vinculadas ao seu traballo e á súa profesión. O ameazar determinados sectores industriais como o do transporte coa legislación que intenta reducir as emisións, etc., vai ser unha ameaza para moitos empregos e, polo tanto, unha ameaza para identidades. Os condutores de camións, por exemplo, de longas distancias, vense como os reis das estradas, fan traballos moi capacitados, controlan equipamentos moi grandes e caros, senten orgullo polo seu traballo. Cando as identidades destas persoas están ameazadas, poden amosar resistencia. E isto pode ser unha gran barreira para o cambio. Como se pode facer un traballo de transformación na práctica? Eu, nos anos 70, escribín sobre, por exemplo, un caso dunha empresa aeroespacial militar no Reino Unido que iba a cerrar 17 fábricas coa perda de 11.000 postos de traballo. Varios sindicatos uníronse e traballaron na produción dun plan alternativo para xerar produtos útiles socialmente e así reter as capacidades, coñecemento e compromiso da forza laboral. O plan identificou 150 ideas de produto que os propios traballadores xeraron e idearon. Básicamente eran 6 categorías: equipamento médico, vehículos de transporte, sistemas mellorados de freo, conservación enerxético e máquinas de control remoto. Nesta imaxe podemos ver, por exemplo, algunhas imaxes de algún tipo de tren que deseñaban. Por distintas razóns o plan realmente non se levou a cabo, pero este enfoque está sendo novamente sometido a exploración nun astaleiro en Irlanda do Norte por Harland e Wolff. Alí, a man de obra quere utilizar as súas destrezas e capacidades para producir enerxía eólica. En conclusión, con todo o que levo dito, intentei mostrar como o meu traballo na psicoloxía ambiental do cambio climático veu cambiando nos últimos 25 anos. Se nós, como científicos sociais e investigadores sociais, queremos ter un impacto na crise climática e, sen dúbida, en moitos dos problemas sociais, económicos e tecnolóxicos que van a afectar a nosa sociedade local e global, entón creo que é necesario traballar para satisfacer 3 requisitos básicos. Temos que traballar entre disciplinas, con economistas, educadores, planificadores urbanos, enxeñeiros, microbiólogos. Temos que traballar a nivel internacional. Supoño que a música que soou ao principio deixou isto claro. É a síntese de todo o que veño dicindo aquí. Temos que traballar internacionalmente porque vivimos nun mundo global e, ademais, hai diferencias culturais e nacionais que teñen que formar parte dese mundo. Temos que traballar cos políticos, porque só así poderemos dar as probas, a evidencia, a intelixencia que eses políticos necesitan. Só así poderemos plantexarlles as preguntas adecuadas e as respostas tamén correctas. Estes son os criterios que durante a miña carreira profesional intentei ter en conta e solucionar. Para min é un placer dicir, ademais, que isto en parte foi posible para min grazas ao meu traballo e a miña amizade co profesor García Mira e o seu laboratorio e coa miña colaboración continua coa Universidade da Coruña. Ao reitor e ao claustro da universidade expressolles a miña grande honra por la confirmación deste título de doutor honoris causa. Moitas grazas.
atendere ao xuramento. Achegádevos aquí para pronunciar con plena conciencia o xuramento que no nome e coa autoridade desta Universidade da Coruña vos vou pedir. Xurade solenemente pola vosa conciencia e honra defender e manter todos os dereitos, privilexios e honor desta Universidade e os seus doctores sempre en calquera parte que estivedes e prestarlle a ela e aos seus doctores axuda e consello cantas veces sexades requeridos? Así o choro, así o prometo, así a quero. Se así o fixedes, que a memoria de todos os claustrales vos lo premien, senón que vos lo demande. Ilustre señor don David Laurens Ussel, admitidvos e incorporábovos ao claustro de doutores da Universidade da Coruña con todas as honras que son propias dos restantes doutores, entrégovos o diploma de vosa admisión e incorporación. De cando nos alegramos en nome de todo o claustro de doutores, por esa dignidade que acabades de conseguir, sírvaos de testimonio esta apreta. Más esto, Reitor magnífico, rógovos que me escoitedes. Solicito unha honra o título de doutor por esta universidade para don Enrique Orts Berenguer. Concedido. E permiso tamén para expoñer os seus méritos. Concedido. Señor reitor magnífico e membros do claustro, excelentísimas e ilustrísimas autoridades, compañeiras, compañeiros, señoras e señores. En el apartado 1 del artículo 116 de los estatutos de nuestra universidad se indica literalmente que a Universidade da Coruña poderá concederlles o grao de doutor honoris causa a persoas físicas que destaquen no campo da investigación ou da docencia, no cultivo das artes e das letras ou ben naquelas actividades que tivesen unha repercusión notoria e importante desde o punto de vista universitario no terreo científico, artístico, cultural, tecnolóxico e social de Galicia e do mundo en xeral en relación con Galicia. En este precepto se prevén, por tanto, dos vías con carácter alternativo mediante las cuales puede llegar a otorgarse el grado de doctor honoris causa. En el caso del profesor doctor Enrique Orts Berenguer, concurren sobradamente los requisitos necesarios para acceder a dicho grado a través de cualquiera de las dos vías citadas. Veamos, pues, esa doble vertiente para explicar las razones que motivaron la decisión del área de Derecho Penal de la Universidad de A Coruña de proponer al profesor Orts Berenguer
para la concesión del grado de doctor honoris causa. Por una parte, el profesor Orts cumple, sin asomo de duda, los requisitos necesarios mencionados en el inciso primero del citado precepto estatutario, dado que é unha persoa que ten destacado no campo da investigación ou da docencia. Discípulo de los profesores Manuel Cobo del Rosal y Tomás Vives Antón, toda su vida académica estuvo dedicada en exclusiva a la docencia y a la investigación, en Derecho Penal, pero también en la disciplina de Criminología en las siguientes universidades. En primer lugar, en la de Valencia, universidad en la que se formó, obteniendo el premio extraordinario de doctorado y consiguiendo en ella la plaza de profesor adjunto de Derecho Penal. En segundo lugar, en la de Santiago de Compostela, en la que logró la plaza de catedrático de Derecho Penal. En tercer lugar, en la Universidad de A Coruña, a la que se trasladó tras su creación, y finalmente, de nuevo, en su universidad de origen, a la que regresó en el año 1991 y en la que desempeñó además los cargos de director del Instituto de Criminología y de director del Departamento de Derecho Penal. En la actualidad, tras su jubilación, continúa sus tareas docentes e investigadoras como catedrático emérito de Derecho Penal de la Facultad de Derecho de la Universidad de Valencia, al mismo ritmo, por cierto, que si estuviese en el servicio activo, en estrecha colaboración con sus colegas y sus discípulos valencianos. Y en este punto, permítanme que efectúe una digresión en mi discurso para expresar mi profundo dolor por el fallecimiento de la profesora Elena Gorriz Rollo, acaecido la semana pasada. Una compañera tan querida para el profesor Orts y para todos nosotros, y que hasta el último momento mostró su firme deseo de asistir a esta jornada. Descanse en paz. La actividad docente del profesor Orts solo tuvo un paréntesis. Durante su etapa como catedrático de la Universidad de Santiago, al pasar 2 años a la situación administrativa de servicios especiales, debido a que su por entonces ya destacado currículum le sirvió para ser designado letrado del Tribunal Constitucional. De la valía de su trayectoria docente e investigadora dan muestra harto elocuente las más de 200 adhesiones a nuestra propuesta provenientes de universidades españolas y extranjeras, así como de profesionales relacionados con todos los sectores de la Administración de Justicia, algunos de los cuales se hallan hoy aquí presentes. En la lectura del contenido de estas adhesiones se puede corroborar la extraordinaria relevancia de su magisterio y de sus numerosas obras, manuales, monografías y artículos que abarcan todas las parcelas de nuestra disciplina. Aspectos metodológicos, cuestiones nucleares de la parte general, de teoría del delito y de las penas y de las medidas de seguridad, y los más variados sectores de la parte especial, estudiando materias tan diversas como los delitos de lesiones, delitos contra la libertad, contra el patrimonio, contra la seguridad colectiva, contra la seguridad vial, contra la administración de justicia, falsedades y delitos relativos al ejercicio de los derechos fundamentales. E incluso ha trabajado sobre la legislación penal especial, descollando sus aportaciones en materia de delitos electorales y de contrabando. Y dejo para el final 2 grupos delictivos en los que el profesor Orts es uno de los máximos especialistas en nuestra disciplina: los delitos relativos a la libertad y a la indemnidad sexuales y los delitos contra la administración pública, y importantes parcelas de la esfera punitiva a las que ha hecho magistrales contribuciones. Por supuesto, la enorme relevancia de su magisterio se proyecta en todas las diferentes facetas académicas, como director de tesis doctorales y de proyectos de investigación, como profesor invitado y conferenciante en otras universidades españolas y extranjeras y en otros organismos, en fin, como director de revistas jurídicas y como miembro de numerosos comités científicos y editoriales. Hasta aquí he glosado muy sintéticamente la trayectoria del profesor Orts, que se corresponde con el inciso primero del artículo 116 de nuestros estatutos. Ahora procede a exponer
la trayectoria que se condice con el inciso segundo de este precepto. Y es que, en efecto, resulta asimismo indudable que, cumpliendo fielmente el tenor literal del artículo 116, el profesor Orts ha destacado sobremanera naquelas actividades que tivesen unha repercusión notoria e importante desde o punto de vista universitario en relación con Galicia. Vexamos o porqué e de que xeito frutificou a súa semente na nosa terra. Desde que no ano 1981 chegou a Universidade de Santiago de Compostela, polos azares da Universidade de entón, pero tamén, sen dúbida, pola influencia galega da súa inseparable María, o profesor Orts non só se dedicou de cheo ás tarefas docentes e investigadoras, senón que tamén ocupou importantes cargos de xestión na devandita universidade, como o de vicedecano da Facultade de Dereito ou o de director da Escola de Práctica Xurídica que daquela abranguía o ámbito de toda a comunidade de Galicia. Durante a súa estadía na Universidade de Santiago, e grazas ao seu maxisterio e ao seu apoio constantes, obtiveron a praza de catedráticos de Dereito Penal na Universidade de Santiago os profesores José Manuel Lorenzo Salgado, que, entre outros cargos, foi despois decano da Facultade de Dereito da Universidade de Santiago e vicerreitor da devandita universidade, Luís González Guitián, que foi director do Instituto de Criminoloxía, e quen lles fala. Na Universidade de Santiago dirixiu a tese de doutoramento do profesor Gumersindo Guinarte Cavada, actual decano da Facultade de Dereito da Universidade de Santiago, e que, ademais, ocupou os cargos de secretario xeral da Universidade de Santiago, vicevaledor do Pobo e secretario xeral da Presidencia da Xunta de Galicia. Así mesmo, durante eses anos, o profesor Orts asumiu a tarefa de dirección doutras teses de doutoramento, como a da profesora Inmaculada Valeige Álvarez, quen posteriormente obtivo a praza de profesor titular das Universidades da Coruña e Vigo e que foi secretaria xeral da Universidade de Vigo. Tamén dirixiu a tese doutoral do profesor Carlos Suárez Mira, logo profesor titular das Universidades de Vigo e a Coruña, en actualidade en excedencia ao acceder á carreira xudicial, e que ocupou os cargos de vicedecano da nosa Facultade de Dereito, director da Academia Galega de Seguridade Pública e director da Escola Galega de Administración Pública. En fin, o maxisterio do profesor Orts influiu tamén noutros profesores da área de Dereito Penal na Universidade de Santiago, como Fidel del Río Pardo, na actualidade tamén na carreira xudicial, ou Santiago Nogueira Gandásegui, que compaxinou a súa actividade docente cunha brillante carreira como abogado penalista e a cuxa memoria quero dirixir tamén desde esta tribuna unha emocionada lembranza tras o seu falecemento este verán. Coa creación da Universidade da Coruña, o profesor Orts incorporouse á nosa universidade, onde ocupou o cargo de decano da nosa facultade. O primeiro decano desde a súa segregación da Universidade de Santiago, en substitución do profesor José Antonio Portero Molina, que fora decano comisario e que cesara neste cargo ao ser nomeado reitor. O labor do profesor Orts na nosa universidade ata o seu regreso a de Valencia foi decisivo para sentar as bases da Facultade de Dereito. Non só se ocupou de dirixir a actividade docente e investigadora, senón que estableceu estreitos vínculos coa Xudicatura, a Fiscalía, o Colexio de Abogados da Coruña e outras institucións. Unha boa proba disto é a adhesión de numerosos profesionais galegos do mundo do dereito á proposta da área de Dereito Penal que, por desgraza, non podo reflectir aquí por obvias restriccións de tempo. Abonda con resaltar a adhesión da Sala de Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia en virtude dun acordo adoptado baixa a presidencia daquela de Miguel Ángel Cadenas Sobreira e a adhesión do Fiscal Superior de Galicia, Fernando Suánces Pérez, que foi un dos profesionais do campo da Administración de Xustiza que pasou a formar parte do persoal docente da nosa facultade na área de Dereito Penal, colaborando estreitamente co profesor Orts.
A estas adhesións engadíranse as doutros destacados xuristas galegos que no seu día foron alumnos ou compañeiros seus. Casos, nomeadamente, do profesor Antonio López Díaz, actual reitor da Universidade de Santiago e que tamén exerceu como conselleiro maior do Consello de Contas de Galicia, e de Milagros Otero Parga, que foi decana da Facultade de Dereito da Universidade de Santiago e valedora do pobo. En fin, non podo esquecer de ningún xeito o apoio unánime de todos os membros dos departamentos de Dereito Público e Dereito Privado e de todos os membros da Xunta de Facultade de Dereito da Universidade da Coruña. Dada a imposibilidade de mencionar aquí os múltiples signos de adhesión e afecto que recibimos, expreso o meu agradecemento aos daquela directores dos citados departamentos, Santiago Roura e Rafael Colina, e o noso decano, Xosé Antón Seoane. A estreita vinculación con Galicia do profesor Orts veuse mantendo tras o seu regreso á Universidade de Valencia a través de diferentes ámbitos. Foi nomeado profesor honorario da Facultade de Dereito de Ourense, en cuxa cerimonia tiven o privilexio de realizar a súa laudatio. Tamén foi designado vogal do Consello Reitor da Academia Galega de Seguridade Pública da Xunta de Galicia e avaliador externo da excelencia curricular, docente e investigadora no ámbito xurídico-social, formando parte do Comité de Asesores Expertos na Axencia para a Calidade do Sistema Universitario de Galicia. En fin, seguiu existindo con regularidade como profesor convidado nas 3 universidades galegas, así como noutras institucións da nosa comunidade, como os diferentes colexios de abogados de Galicia, a Academia Galega de Seguridade Pública ou a Escola Galega de Administración Pública. Ahora bien, más allá de todos estos innumerables méritos que yo calificaría de formales o mejor de formalizados, hay que referirse necesariamente a los méritos materiales, esto es, a la contribución realizada por el profesor Orts a la evolución del pensamiento jurídico penal regida por los derechos constitucionales, avanzando en la línea trazada por uno de sus maestros, el profesor Vives Antón. Su pensamiento podría resumirse en la idea de que no hay ciencia alguna que nos permita situarnos por encima del lenguaje de la ley. Por encima de la ley solo está la denominada ley de leyes, esto es, la Constitución, y señaladamente los derechos que en ella se contienen, en la base de los cuales se halla el principio de legalidad, que conlleva exigencias fundamentales generales tanto para la creación del derecho como para su aplicación. Por todo ello, el profesor Orts se sitúa en una posición crítica con respecto a la aspiración sedicentemente científica de muchos cultivadores de una llamada dogmática mal entendida, entre los que incluyo no solo a profesores, sino también a amplios sectores de nuestros tribunales penales, que pretenden otorgar a los términos básicos del derecho penal un significado distinto y superior al que les proporciona el uso ordinario del lenguaje, recurriendo para ello a la ciencia o la filosofía. Así sucede, por ejemplo, con la idea de la causalidad, o sucede con la idea del ser, que se pretende convertir en una ontología cuya legitimidad no se cuestiona y que llega a vincular al legislador. De este modo, el derecho deja de ser el juez de la legitimidad de los hechos para pasar a convertirse en un mero servidor de los poderes materiales dominantes en la sociedad. Y ya se sabe, la corrupción de una sociedad siempre comienza por la corrupción del lenguaje. Frente a todo ello, frente al desprecio hacia el lenguaje ordinario y, por tanto, frente al desprecio hacia el principio de legalidad, se inscribe el profesor Orts en la concepción filosófica de Wittgenstein, según la cual no puede haber un significado que preceda al uso de las palabras que las personas otorgamos en determinados juegos de lenguaje en la práctica intersubjetiva de hablar con otros, y sin que sea preciso recurrir a conceptos previos que residen en algún lugar opaco de la mente para explicar el sentido de las palabras, como erróneamente pretende la llamada concepción cartesiana de la mente. En suma,
El significado de la ley no puede ser otro que el que se desprende de sus palabras y oraciones, con arreglo, ante todo, al uso común del lenguaje y con arreglo, además, al sentido común, en su entendimiento kantiano, claro es, y a los derechos constitucionales. Y es que el profesor Orts, como el propio segundo Wittgenstein, regresa también a Kant para completar su concepción y subrayar que no hay razón sin libertad, incluyendo no solo la libertad trascendental, sino también las libertades políticas, especialmente la libertad de expresión. En síntesis, para expresarlo con las palabras de Habermas, este paradigma kantiano supone que solo mediante la supremacía del uso público de la razón pueda justificarse un determinado sistema como satisfacción del principio de igual libertad. Y en este sentido, no puedo finalizar esta laudatio sin reseñar una ulterior faceta quizá menos conocida del profesor Orts, pero que acaba por definirnos su entera personalidad. Me refiero a su preocupación por el derecho de los ciudadanos al libre desarrollo de la personalidad y, consecuentemente, su preocupación por el acceso real y efectivo de los ciudadanos a los derechos económicos, sociales y culturales. Por eso, entre otras ocupaciones, en la actualidad sigue siendo miembro del Comité de Bioética Asistencial del Hospital Clínico Universitario de Valencia, dependiente de la Agencia Valenciana de Salud de la Consellería de Sanidad Universal y Salud Pública. Y por ello ha publicado 2 libros sobre cuestiones relacionadas con la ética, en los que pone de manifiesto que su principal preocupación, como era también la de Kant, es la respuesta a la segunda de las preguntas kantianas. ¿Qué debo hacer? Que es el interrogante que nos acompaña toda nuestra vida a cada momento. Pero obviamente, como bien ha escrito el profesor Vives en el prólogo de uno de estos libros, el profesor Orts no nos dice cuál es la verdad moral ni cuál es en cada caso nuestro deber moral, sino que nos enseña el camino a través del cual podemos llegar a cumplir ese deber. Esto es, de la mano de la razón y sin mentir a nuestra propia conciencia. Y es que el profesor Orts, a lo largo de toda su vida, ha dado continuas muestras de fuertes convicciones éticas, de compromiso cívico, de tolerancia hacia todas las creencias profundas y de pleno respeto a las personas, un respeto que, por supuesto, para él brota ya siempre de la mera dignidad que es consustancial al ser humano. El hecho de que, además, muchos hayamos tenido la fortuna de encontrar en él a un verdadero maestro en todas las facetas de la vida y a un amigo entrañable, impregnado de bonhomía y de generosidad, es algo que guardaremos siempre como uno de nuestros tesoros más preciados. Parabéns, prezado Enrique, e moitas grazas polo teu magisterio e pola túa amizade. Felicidades, querido Enrique, y muchas gracias por tu magisterio y por tu amistad. Prego-vos, reitor magnífico, que polos méritos expostos lle sexa outorgado o grao de doutor honoris causa en Dereito a don Enrique Orts Berenguer. Así pois, usando a autoridade que me confiren as leis do reino, otorgámosvos o grado de doutor honoris causa en Dereito pola Facultade de Dereito da Universidade da Coruña e deixo nas mans do voso padriño o encargo de vos investir cos distintivos doutorais. Agora,
Recibide os distintivos da dignidade que vos foi concedida e reflexionade no seu significado de acordo coa tradición. Achégate aquí. Vai ti por alá, porque senón... É que isto... Tens que agacharte, claro. Outro, esperemos que sea máis doa pantalla. Que este nobre barrete, que temos aquí, sexa para vos como a coroa de loureiro que cinguía a cabeza dos vencedores ao remate dos certames. Entregámosvos un libro do noso saber que compre cultivar e tamén protexer e propagar ao longo da vida, e lembrámosvos que tendes o dereito de ensinar e explicar desde a cátedra desta universidade. Recibide as luvas brancas como símbolo de fortaleza e signo da vosa dignidade. Rector Magnífico, solicito a venia para pronunciar o meu discurso de ingreso no claustro. Concedido. Señor Rector Magnífico da Universidade da Coruña, excelentísimos e ilustrísimos señoras, señores, autoridades, compañeros, compañeras, amigos, amigas. Cuando supe que iba a ser investido doctor honoris causa por esta muy querida universidad, se me amontonaron emociones, sentimientos y algunas ideas, de forma más bien desordenada, y me acordé de uno de los tipos con más talento que en el cine han sido, Billy Wilder, que cuando se encontraba ante una secuencia problemática, se preguntaba cómo la habría resuelto Lubitsch. Y de momento le llegaba algún tipo de inspiración. Me gustaría disponer de un referente parecido, no tanto para salir muy airoso de este acto, cuanto para decir algo que les interesara mínimamente, sin ofender sus inteligencias ni aburrirles. Y sin mucho entusiasmo me puse a ordenar esos sentimientos, a menudo encontrados, algunos recuerdos, unas escasas ideas y unas considerables preocupaciones, recordando, no sé por qué, o quizás sí, el soneto de Lope de Vega, un soneto me manda a hacer Violante, que en mi vida había visto en tanto aprieto. Naturalmente, el sentimiento más fuerte que experimenté fue y sigue siendo el de gratitud. La única razón, la única explicación consistente de por qué recibo este reconocimiento, a mi juicio excesivo, es el afecto de muy buenos compañeros y amigos que lo han promovido desde el área de Derecho Penal, con el apoyo del conjunto de la facultad y la aprobación de la universidad. ¿Qué puedo decir? Que tienen mejor opinión de mí de la que tengo yo. A la Universidade da Coruña, a súa Facultade de Dereito, a tantas persoas que lo han hecho posible, les manifiesto con toda sinceridad mi más profundo agradecimiento. Y aunque no las menciono expresamente por mi habilidad para olvidar alguna, esas personas saben muy bien que me siento en deuda con ellas. Y casi con estas frases podría concluir esta no lección, porque les diré que pocas veces he tenido más dificultades para redactar unas páginas.
he pasado muchas horas ante una hoja de papel en blanco en la que solo me sentía capaz de poner el número 1 en el ángulo superior derecho. Y mientras me repetía, no debo olvidar ningún nombre, no debo olvidar ningún cargo, al iniciar mi, digamos, discursito. De pronto, por mi imaginación algo desbocada, tal vez, me interrogué sobre si me ayudaría dar con un buen MacGuffin. Como saben, quien mejor lo ha utilizado y explicado ha sido Alfred Hitchcock, que en una larga conversación que mantuvo con otro buen director, François Truffaut, lo contó así. Dos hombres viajan en el compartimento de un tren y uno de ellos le dice al otro: «Disculpe, señor, ¿qué es ese paquete tan raro que ha puesto en la rejilla de arriba?» Y el otro le dice: «Ah, es un MacGuffin». Dice: «Ya, pero ¿qué es un MacGuffin?» Y el otro le responde: «Sí, un MacGuffin es un aparato para cazar leones en las tierras altas de Escocia». Oiga, le objeta el otro: «Sí, en Escocia no hay leones». Dice: «Ah, entonces eso no es un MacGuffin». De manera que un MacGuffin es nada. Lo emplean escritores y directores de cine para darles emoción a sus novelas, a sus películas, pero carece de contenido y de importancia salvo para los personajes. Por ejemplo, una película puede atrapar la atención del espectador de principio a fin, como La muerte en los talones, en la que unos secretos de Estado, que nunca llega a saberse en qué consisten, son perseguidos por todos los personajes. Y, sin embargo, esos secretos de Estado son el MacGuffin que hace avanzar la historia, la emoción, el interés del espectador. Bien, les diré que yo no he sido capaz de dar con un buen MacGuffin, presumiblemente por mi escasa inventiva y porque no es este el espacio quizá más apropiado para traerlo a colación. Pero me da ocasión de divagar un poco y hacer que corra el reloj. El único que se me ocurrió era apuntarles que iba a hablarles de mis preocupaciones y sin aclararles cuáles eran esas preocupaciones, y ese sería mi MacGuffin, pero claro, pensé que probablemente me mirarían ustedes con cierta desaprobación y que no sería bien recibido. Bueno, quizá lo que quiero es no hablar de mí mismo, que parece que es un poco lo que tengo que hacer, porque es algo que me aburre extraordinariamente y como tampoco dispongo de mucho tiempo, ante todo sí quiero darles las gracias de todo corazón y también quisiera desaparecer discretamente, quizá y aprovechar esos minutos para conocer a la persona de la que les ha hablado mi gran amigo Carlos Martínez Buján. Bueno, en algún momento recordé cómo comenzaba Wittgenstein su conferencia sobre ética. Él descartó explicar una conferencia en materia científica compleja, porque requeriría todo un curso de conferencias, y también le pareció inadecuado una conferencia de divulgación científica. Y recordó un problema de casi todas las conferencias de este tipo, que el oyente es incapaz de ver tanto el camino por el que le llevan como el término al que éste conduce. Pero en esta ocasión más bien sucede al revés, que yo no sé a dónde quiero llegar ni por dónde. Y entonces lo que les voy a decir, créanme, que quedará a años luz de la inteligencia, la profundidad y el valor de la conferencia de Wittgenstein. Bien, como les dije o les adelanté, me cuesta hablar de mí mismo y por eso, y por su carencia de atractivo, solo haré un corto recorrido de mi estancia, de mi paso o mi trabajo por Galicia, contándoles algunos de mis recuerdos, muy gratos unos y otros muy tristes porque muy buenos y queridos amigos han desaparecido. Y, bueno, un poco de mi paso por estas tierras y de las preocupaciones, no de las de hoy y días atrás, sino de las que han guiado mis pasos en mi trabajo docente y de investigación en la universidad y de los objetivos que me han marcado mi tarea o que he procurado que la marcaran. En 1981 obtuve, entonces se llamaba agregación, cátedra de Derecho Penal en la Universidad de Santiago y después en el 87 fui catedrático en la Facultad de Derecho de Coruña. Entonces estábamos en el edificio, estábamos de prestados en un edificio en la calle Durán Loriga, después ocupamos otro espacio en la Escuela de Náutica y finalmente pues se construyó este excelente edificio. Bien, la verdad es que fue un tiempo que yo recuerdo con inmenso cariño,
porque a pesar de los escasos medios, hubo un grupo excelente de profesores y de personal de administración y servicios, muy buenos amigos, y unos alumnos que encajaban deportivamente las carencias e incomodidades que padecíamos. Y entre todos, yo creo que fuimos capaces de sentar las bases de la facultad actual. Como les digo, fueron muy buenos tiempos y hasta tuve el privilegio de ser designado decano, corroborado luego democráticamente por iniciativa de una gran persona que desgraciadamente nos abandonó hace poco, relativamente poco, Alejandrino Fernández Barreiro. Mis comienzos en este oficio, como les ha dicho mi querido amigo Carlos Martínez Buján, fueron en la Universidad de Valencia, bajo la dirección o la influencia del profesor Cobo y especialmente del profesor Vives Antón. Bien, pues a partir de ahí, de lecturas de grandes pensadores, bueno, pues pretendí realizar mi trabajo y los estudios con unas inquietudes que se centraban fundamentalmente en el pensamiento de la Ilustración y en su influencia en el derecho penal, y en pensar autónoma y críticamente pues, en la defensa de la democracia y del Estado de Derecho, y por ende en la de los derechos fundamentales de las personas, en fomentar el respeto, el civismo, etc. Aunque andando el tiempo, me he interrogado a mí mismo sobre si le hace a uno más feliz ser razonablemente culto, bien educado, cívico, respetuoso con los demás, o si por el contrario otorga más felicidad ser incívico, maleducado, ignorante. En fin, no obstante, pues me afané por transmitir estas inquietudes a los alumnos que me han ido tocando en suerte y a mis publicaciones de todas las épocas, pese al escepticismo que cada vez me invade más. Y este, diríamos, aferramiento mío y de muy buenos amigos a la defensa de los derechos fundamentales me hizo recapacitar en que la enseñanza y las instrucciones más o menos veladas, recibidas en la niñez, pueden superarse con espíritu abierto y crítico. En mi infancia, en las calles, en la escuela, en el colegio, en la radio, en la prensa, imperaban por doquier los símbolos propios de la dictadura. La enseñanza estaba en esa línea, las enseñanzas eran ultraconservadoras y, bueno, había un menosprecio absoluto a la democracia. Yo siempre fui muy aficionado al cine y las películas que podía ver pues estaban indicadas en el tablón de la puerta de la iglesia, en la que cada película tenía una calificación. Digo esto porque he visto muchas películas calificadas como apropiadas para niños que encerraban mensajes abominables. En la mayoría de las películas del oeste que recuerdo, te venían a decir con mayor o menor sutileza que los ganaderos, los vaqueros, el séptimo de caballería eran los buenos y los llamados pieles rojos los malos, y que matar a un piel roja era legítimo y justo y merecedor de premios y recompensas, algo así como homicidios justificados, y se mostraba veladamente pues, cómo se arrancaba la cabellera al piel roja muerto y se la presentaban al sheriff o al alcalde, que les daba unos dólares a los matadores. Y algo parecido sucedía pues, que en películas que versaban sobre las selvas africanas, etc. Bueno, y se presentaba pues, como grandes héroes a los personajes que más pieles rojas mataban. Héroes que probablemente eran invasores, intrusos, depredadores, que se apropiaban de las tierras de los pieles rojas, de sus medios de alimentación, que arrasaban sus aldeas, etc. Y esas personas que veían destrozadas sus formas de vida, pues algún derecho debían de tener para defenderlas. Bueno, poco a poco nos fuimos percatando de que ni las dictaduras son buenas, ni la democracia nociva, y de cómo los regímenes dictatoriales trataban a las personas, cómo las consideraban y cómo perseguían a los desafectos, y que sus mensajes eran inaceptables. Y también pues que los indios no eran tan malos. Como les he contado, en mi labor docente me esforcé en evitar todo dogmatismo, en mostrar a los alumnos la importancia de los valores esenciales de la democracia y del Estado de Derecho, de los derechos fundamentales en suma, como me esforcé porque se mantuviera siempre una perspectiva, diría, casi utilitarista, es decir, trataba de enseñar a los alumnos para qué servía lo que se les enseñaba, que tuvieran en cuenta para qué servían los conceptos, las instituciones que estudiaban y que les mostrábamos. En mis primeras publicaciones, cuando el Código Penal vigente a la sazón preveía la pena de muerte y penas privativas de larga duración, hay que decir que en la actualidad el Código nuestro ya
también está cayendo en esto, pues se castigaban conductas carentes de un bien jurídico digno de tal nombre, con extrema dureza, se perseguía la disidencia política, etc. Entonces me ocupé de las circunstancias atenuantes, no sé si con la pretensión pues, de suavizar, a través de su aplicación, un tanto el rigor punitivo imperante. Aunque debo decirles que mi descubrimiento de las atenuantes procede de mi niñez. En mi infancia hacíamos bastantes pillerías en el pueblo, porque andábamos prácticamente todo el día sueltos. Y, por ejemplo, hicimos bastantes barrabasadas. Les pondré un verbigracia. Le teníamos mucha manía, y esto algo tiene que ver con el derecho penal, le teníamos mucha manía a un señor mayor, no sé por qué, y un buen día decidimos hacerle una pequeña faena. Uno de nosotros, un servidor, para ser más preciso, me colé en la casa del tío C, después de advertirle de que habíamos visto a unos gitanos rondando por su corral de gallinas y conejos, lo que le hizo salir escopetado. Bien, entonces yo me colé, entré en su habitación y dejé en el orinal que tenía debajo de la cama un puñado considerable de magnesia. Según supimos al día siguiente, cuando este hombre, de madrugada, quiso vaciar su vejiga en el orinal, vio cómo su micción subía, era espumosa y desbordaba la vacinilla. Y el hombre, por lo visto, lanzó unos gritos horribles porque se pensaba podrido por dentro y que su hora final estaba muy cercana. Bien, al hacer estas pillerías me di cuenta de una cosa, que lo más inteligente, si éramos varios chiquillos, era dar un paso al frente yo y decir, lo he hecho yo, estos niños no han hecho nada malo, yo soy el culpable. Y entonces todo el mundo pensaba, qué bueno es Enrique. Seguro que él no ha sido. Pero quiere cargar con las culpas de los demás para que no les castiguemos. Bien, como ven, a mi temprana edad ya aprecié la importancia de las atenuantes, supe utilizar el arrepentimiento espontáneo, la confesión, y quizá por eso pues, mi tesis doctoral tuvo que ver con estas cosas. Bueno, y esa preocupación, como les decía, por los derechos fundamentales de las personas, pues aparece de alguna manera reflejado en las diferentes publicaciones. ¿Qué les diría yo? Pues algunos de mis primeros libros tenían que ver, por ejemplo, con los delitos entonces llamados contra la honestidad. Y yo era muy crítico con muchos de los delitos. Me preguntaba, bueno, pero ¿cuál es el bien jurídico en el delito de adulterio? ¿Por qué se castiga como delito el adulterio? ¿Cuántos derechos constitucionales vulnera el delito de escándalo público? Se discutía, por ejemplo, que si una mujer que ejercía la prostitución era violada, eso no era violación, porque si era prostituta era deshonesta, y si era deshonesta no podía cometerse contra ella un delito contra la honestidad, y cosas por el estilo, como castigar, por ejemplo, el incesto con mujer mayor de 23 años con su consentimiento. Entonces uno se preguntaba, ¿qué demonios se está castigando aquí? Ahí había una confusión entre derecho, religión, derecho penal y moral. Bien, pues esa es una de las razones por las que estudié quizá esos delitos. Como me ocupé también de la seguridad pública y privada, precisamente también por su incidencia en los derechos fundamentales. Incluso, pues aún ahora dirijo un curso de directores de seguridad privada. Bien. Como les decía, últimamente mis preocupaciones tienen que ver un poco con la deriva que está tomando el derecho penal, hacia dónde va el derecho penal, y sus relaciones con la moral, con la religión, porque también inciden, de alguna manera, las unas en el otro, en el derecho penal, y indirectamente acaban afectando a los derechos fundamentales. Como saben, el Código Penal, desde su promulgación en 1995, ha sufrido más de 30 reformas. No siempre para bien, en general para endurecerlo, para dar entrada a concepciones moralizantes, con las consiguientes repercusiones en los derechos fundamentales. Y
unas veces por presiones de la Unión Europea, otras por las demandas sociales y mediáticas de más seguridad y también por la rentabilidad política que algunos legisladores estiman que genera el mostrarse implacable con la delincuencia, hasta llegar a implantar, como les decía, la prisión permanente revisable. Y se han ido creando tipos, se han ampliado los existentes y, en general, se han endurecido las penas. Y claro, fíjense que está llegando a castigarse la maldad intrínseca en el Código Penal. Por eso esa confusión moral-derecho. Bien, y la jurisprudencia a veces también ha contribuido a ese endurecimiento de las penas, de forma, por ejemplo, particularmente llamativa, pues aplicando la llamada doctrina Parot, por ejemplo. Bien, me pregunto si la agravación de las penas y el incremento y ampliación de los delitos y el correlativo aumento del número de penados que origina tal política criminal puede hacer pensar a alguien que se está en el buen camino para vencer la delincuencia o, mejor, para disminuirla, en el convencimiento de que el temor a la pena disuade a las personas de delinquir. Ese pensamiento olvida algo esencial que ya advirtió nada menos que Beccaria, como es que lo único que acaso puede disuadir a alguien de cometer el delito que ha resuelto cometer no es tanto la severidad de las penas que se le pueden imponer, cuanto la certeza de que el castigo le alcanzará inexorablemente. Yo dudo que la severidad penal haga mejores a los españoles. La crueldad penal ciertamente ha eliminado a muchos enemigos, pero ni siquiera ha conseguido eliminarlos a todos. Si recuerdan ustedes una gran película, en ella la comisaria Ninochka era entrevistada por un periodista occidental y le preguntaba sobre los procesos estalinistas de masa que eliminaron a cientos de miles de personas. Y Ninochka contestaba que todo iba perfectamente, que en el futuro habrá menos rusos, pero mejores. No creo que la dureza penal nos haga necesariamente mejores. Bien, quizá ese ocuparme de derecho, religión, moral, tiene que ver un poco con que la religión y el derecho nos acompañan prácticamente desde antes de nacer y casi hasta después de la muerte. Bien, y la religión pues ha influido a veces negativamente y la moral en el derecho penal y consiguientemente en los derechos fundamentales. Claro, como ustedes saben, el derecho en un Estado de Derecho, el derecho penal, pues, lo que persigue es establecer una convivencia en paz entre los ciudadanos, imponiendo penas más o menos severas a las infracciones de la ley más graves, a las infracciones que lesionan los bienes jurídicos más valiosos. Y esas sanciones ocurre pues, que a veces dan lugar a una especie de bis in idem, porque hay conductas que son pecado y delito al mismo tiempo. No suponen una vulneración del bis in idem, pero sucede con el homicidio, con el robo. Afortunadamente, otros bis in idem que habían desaparecido, porque en tiempos se castigaba como delito lo que podría ser considerado un pecado, como la blasfemia o la sodomía. El castigo de los delitos en un Estado de Derecho supone, por otra parte, y con esto voy terminando, unas convicciones democráticas o al menos su aceptación, en tanto que la proclamación de unos principios y unas reglas de juego son absolutamente esenciales y son consustanciales al Estado de Derecho. Bueno, la religión y el derecho o la democracia creo que tienen algo en común, y es que creer en Dios o en la religión y creer en el derecho o en el Estado de Derecho supone un poco creer en lo que no se ve. Realmente la democracia no es visible, pero sucede que si no se la comprende, si no se la conoce bien, si no se saben cuáles son sus limitaciones, cuál es su finalidad, y no se la reviste o se la reviste de un aura de misticismo y se la idealiza, es cuando entonces defrauda y genera desengaño. Lo que pasa es que a veces, aun conociéndola, cuesta mucho aceptarla y creer en ella. Basta con pensar en valores esenciales constitucionales, derechos fundamentales como el derecho a la dignidad o a la libertad en general, al libre desarrollo de la personalidad. Como ejemplo, no tanto de lo que no se ve,
sino de lo que sí se ve. Es decir, cuando uno ve comportamientos ignominiosos en muchas personas, comportamientos incívicos, con personas que incumplen sus obligaciones, etcétera, personas que cometen delitos, reconocerles dignidad cuesta. Pero es preciso reconocérsela porque si no lo hiciéramos perderíamos la nuestra y estaríamos derrocando el edificio del Estado de Derecho. Entonces, a pesar de todo, hay que seguir creyendo en el Estado de Derecho y en la democracia. Termino recordando a uno de los grandes amigos que he tenido, que era de estas tierras, Ignacio de Oto, porque una vez alguien le dijo que le costaba mucho creer en el derecho, creer en la democracia, y él le contestó: a mí también me cuesta mucho creer, pero todavía me cuesta más creer en la guerra civil. Creo que no se puede expresar más escuetamente para qué sirve la democracia. Bien, pongo punto final a esta intervención reiterando las gracias a todos cuantos la han hecho posible, esta, yo diría, inmerecida investidura, y a todos ustedes por haber acudido, algunos desde muy lejos. Muchas gracias por su atención. Y termino dedicando un recuerdo a personas muy queridas que nos han dejado y que es seguro que hoy nos estarían acompañando. La última hace una semana, como ha recordado Carlos, Elena Gorriz. Muchísimas gracias por su atención y espero no haberles aburrido. Atendede ao xuramento. Achegámonos aquí para pronunciar con plena conciencia o xuramento que o nome e coa autoridade desta universidade vos vou a pedir. Xurade solemnemente pola vosa conciencia e honra defender e manter todos os dereitos, privilexios e honor desta universidade e os seus doutores, sempre e en calquera parte que estivedes, e prestarlle a elas e aos seus doutores axuda e consello cantas veces sesas requeridos? Así o xuro, así o prometo, así o quero. Se así o fixéchedes, que a memoria de todos os claustrales volo preme, senón que volo demande. Ilustre señor don Enrique Ors Berenguer, admítovos e incorporavos ao claustro de doutores da Universidade da Coruña con todas as honras que son propias dos restantes doutores. Entrégovos o diploma da vosa admisión e incorporación. De canto nos alegramos, en nome de todo o claustro de doutores, por esta dignidade que acabades de conseguir, sírvavos de testemunho esta aperta.
sentaros. Prezados profesores Ucel e Ors, padriños, reitor da Universidade de Vigo, vicerreitora da Universidade de Santiago, vicerreitores e vicerreitoras da Universidade da Coruña, membros da comunidade universitaria da Coruña e das outras universidades que nos acompañades, autoridades, amigos e amigos todos. O claustro de honra da Universidade da Coruña enriquecese hoxe coa incorporación dos profesores David Ucel e Enrique Ors. Coa miña felicitación persoal, quero expresarlle aos dous os parabéns da nosa comunidade universitaria de cuxo sentir me complace facerme privilexiado transmisor neste solemne acto académico. As completas e brillantes laudatio dos profesores García Mira e Martínez Buján acaban de mostrar con clareza as razóns académicas e científicas que levaron as facultades de Ciencias da Educación e de Dereito, respectivamente, a promover os nomeamentos dos dous novos doutores honoris causa. Parabéns tamén para ambos os padriños pola súa iniciativa e polas exposicións que acaban de realizar. He de recoñecer que para min, como reitor, resulta particularmente grato que os novos doutores honoríficos da Universidade da Coruña sexan dous eminentes profesores con longa e estreita relación cos nosos departamentos e grupos de investigación. Quere isto decir que, ademais dos seus sobresaíntes currículums como docentes e como científicos, os doutores Ucel e Ors reúnen unha condición altamente valiosa e valorada nos campus. Ambos son mestres. Porque, en efecto, ambos profesores acreditan trayectorias en que resulta doado percibir que a súa capacidade para crear escola, esa virtud que iren creando ao seu arredor unha verdadeira rede de discípulos que no seu exercicio profesional sempre os teñen como referentes de prestixio. Universidade en estado puro, creación e transmisión de saber, excelencia. A Universidade, como lembraba o profesor Martínez Buján, concede os grados de doutor honoris causa como recoñecemento ben polo labor destacado na docencia e na investigación, ben polo alcance e singularidade ou a trascendencia da súa actividade para o progreso colectivo. Hoxe acollamos no noso claustro de honra dúas persoas que non só reúnen estes requisitos, senón que figuran por méritos propios no selecto grupo de intelectuais que abren camiños, que se converten en referentes. A laudatio do profesor Ricardo García Mira trasládanos a unha precisa síntesis do pensamento científico do profesor Ucel e da xa bella vinculación coa nosa Universidade da Coruña, a través das súas conferencias, clases, dirección de tesis, colaboracións en proxectos sobre psicoloxía ambiental na Facultade de Ciencias da Educación. Todas e todos os presentes acabamos de escoitar na súa propia voz a análisis crítica que fai o profesor Ucel sobre como se ten que afrontar a crisis climática desde o punto de vista da psicoloxía social. Porque, efectivamente, como él nos acaba de nos lembrar, a crisis climática é un problema colectivo e só se pode solucionar de xeito colectivo. A experiencia demostra que non abonda coa información ou con depositar a esperanza do cambio de comportamentos individuales nas xeracións vindeiras. A cuestión non é confiar nun futuro máis sustentable, senón a necesidade dunha transformación social urxente. Non se trata de adiar a solución a máis información e sensibilidade ecolóxica dos nosos fillos, senón de actuar agora, para que non sexan eles, precisamente, os que paguen o día de mañán as consecuencias da nosa inacción e da nosa neglixencia. Non é no mañán, cando haberá que loitar contra os males de plástico, é hoxe, cando cada ano usamos medio billón con B desas bolsas de plástico. E hoxe, cando o mundo consume cada minuto 1 millón de botellas de plástico, é agora cando temos que buscar a solución. Este é o reproche de Greta Thunberg diante dos líderes mundiales mencionado xa polo profesor Ucel no comenzo da súa lección magistral. Cando se atreven a decir que están facendo o suficiente? A participación e a implicación han de ser creíbles se avanzan na transformación social que reclama Ucel. O comportamento. Compartimos a idea de que resulta máis efectivo cambiar os comportamentos actuando sobre as condicións sociais, económicas e ambientales que conducen aos comportamentos que queremos modificar.
A loita por un mundo mellor, máis xusto e máis equitativo tamén alentou sempre o traballo académico do profesor Enrique Ors e as súas achegas ao desenvolvemento e actualización do dereito penal español. En consecuencia, cos fondos cambios institucionales e sociolóxicos experimentados pola sociedade española nas 4 últimas décadas desde a restauración da democracia no ano 1978. Vindo da situación que viña España na década dos 80 do século pasado, fixo falta fiar moito non só para poñer en pé un código penal propio dun Estado de Dereito, democrático, por suposto, senón tamén moita pedagogía para desenvolvelo, para instaurar as novas normas nun universo ético desvinculado das connotacións de moral religiosa que, entre outras cousas non menores, impregnaban o dereito penal español hasta aquela. A transformación política do Estado, desde unha dictadura persoal a unha democracia parlamentaria, non foi doada. Non o foi en ningún ámbito e en ningún nivel. A Constitución de 1978 estableceu uns principios reitores basados na democracia e nos dereitos humanos que obligaron a unha remuda profunda da nosa legislación. Un novo Código Penal e sucesivas reformas xa sometidas a controversia política propio do contexto democrático pleno en que se move a vida pública española na actualidade. Nese contexto de debate, definición ou redefinición, o profesor Ors fixo as achegas xa mencionadas na Laudatio e por el mesmo. Un traballo que fixo xurista para configurar o dereito penal esa inserencia mínima para tutelar bens xurídicos imprescindibles para regular a vida colectiva a que se acaba de referir. Non hai democracia sen lei, mais a elaboración das leyes nun Estado democrático exixe un respeto escrupuloso aos dereitos fundamentales e a garantía da súa protección en todas e cada unha das liñas das normas en vigor. Porque, en efecto, non hai verdades absolutas. O traballo dos representantes políticos da cidadanía precisa do labor técnico altamente cualificado e do debate de crítico de xuristas como Enrique Ors. Con Enrique Ors e con David Ucel, a Universidade da Coruña incorpora ao seu claustro honorífico 2 novos perfiles, 2 novos persoeiros que veñen a ampliar o noso abano de referentes académicos e científicos, esta vez desde a área xurídica e desde o campo da psicoloxía social. Alén do carácter do xusto recoñecemento público e solemne das súas trayectorias, a UDC enriquece o seu universo simbólico como universidade pública, moderna e comprometida co progreso da sociedade que nos sustenta, comprometida coa formación dos bons profesionales, mais tamén co desenvolvemento sustentable e co progreso cultural, social e económico da nosa sociedade. Comprometida tamén coa defensa e promoción do debate crítico, da democracia, da tolerancia e da loita contra a desigualdade e contra todo tipo de discriminación. Unha universidade implicada no desenvolvemento da sociedade asume entre as súas misións básicas a de concertar coa súa contorna social e económica un fluxo continuo de transmisión de saber. Se sempre deben ser así, na sociedade do coñecemento resulta determinante. Nos campus xeramos coñecemento, moldeamos o talento e ese saber, básico ou aplicado, ten que se transferir á propia sociedade. Talento profesional, investigación e innovación ao servicio colectivo da nosa sociedade. Os currículos dos profesores Ucel e Ors refliten unha característica común, a súa permanente colaboración ou participación activa cos centros de decisión legislativa, executiva, judicial, etc. En distintos ámbitos e niveis, de xeito que as súas investigacións e as súas análisis saen do espacio docente, transfírense á sociedade. Homenaxeamos hoxe a 2 grandes universitarios. Xa eran un pouco nosos, pero hoxe facemos os doutores honoris causa porque queremos facelos máis nosos, agradecerlle o recoñecemento e o seu traballo e incorporalos como merecen a nosa identidade universitaria. Profesores Ucel e Ors, gracias por aceptaren o nomeamento, gracias polas súas leccións de hoxe, gracias polo exercicio do seu magisterio nas aulas e polas súas achegas científicas a prol dun mundo mellor. Sentímonos moi honrados por contar coa asistencia de todas e de todos vostedes a este acto académico. E agora, coa intervención do coro universitario, vaise poñer de seguido o broche musical. Moitas gracias a todos por a vosa atención.
Ben, o acto ha concluído. Moitas gracias a todos por a vosa asistencia.